Bueno, primeiro agradecer sobre todo a cobertura que estades dando a esta investigación e sobre todo a que destes ao noso conflito porque nos axudastes todos os medios a subilo de nivel mediático e estar aí e que forse ao final o problema está de axudarnos a resolver o problema. Sobre o que hoxe nos trae aquí, decir claramente que estamos ante, eu entendo que estamos ante unha injusticia grande, non? Nós en todo momento tuvemos un enfrentamento exemplar como traballadores en todos os sitios, salvo pequenas dificultades que sempre se nos foron falando, penso que nunca hubo nada punible contra nós, nin o hai en este caso. Non entendo por que a que ven esta investigación, a que ven este proceso, pero bueno, decir claramente que contestei a todas as preguntas que se me preguntou, eso en primeiro lugar. Desde logo dicen claramente que non había nada punible, pero eu entendo que non hai nada punible hacia os traballadores. Ningún traballador en ningún momento golpeou a ningún policía, ningún traballador fixo fora do normal nada, e entendemos de que bueno, que está moi ben que se miren as cousas e tal, pero pensamos que non hai que ir moito máis alá. Penso que é un expediente que se abre, ten que pecharse que igual que se abriu porque non hai nada. Os traballadores loitamos por noso posto de traballo, temos dereito a pronunciarnos e protestar porque nos queren deixar sin traballo e cerrar as nosas industrias, e é o que estamos a facer da mellor maneira posible. Entonces, esa é a realidade, non? Do que pasou aí na sala. E pouco máis vos podo decir sobre os feitos porque hai compañeros que ainda teñen que declarar nos próximos días, non vou influir sobre todo nas súas declaracións en facelo. Estáis implicados? Vamos de compañeros da fábrica de Coruña, somos tres os traballadores, comigo incluído, despois hai outros dous compañeros do sindicato e despois hai uns 4 imputados de Unidas Podemos e incluso o abogado, ¿no? Que tamén aparecía no atestado como imputado ou estaba aí metido, pero bueno, hai bastantes. Penso que onde hai imaxes e onde isto está moi está nos medios, os medios que todos os días pues, as cousas se fan en directo, as movilizacións e todo están aí, entonces non temos nada que non temos nada que esconder, están aí, entonces só hai que ver as imaxes para que se vexa claramente que os traballadores en ningún momento fixemos nada contra a autoridade, ni atentamos contra ela, ni contra nada. Loitamos por os nosos dereitos como nunha movilización máis, non? Da decenas delas que fixamos en este proceso. Entonces, penso que non hai nada a achacar aos traballadores e os traballadores ben é certo que se sentían, eu falei con eles porque salen do Congreso nun momento dado a facer unha entrevista en directo que me estaban reclamando, na que os compañeros a pedir unhas camisetas e aí se desenvolveu todo aquel escenario, pero se estaban queixando sobre todo pola situación que se habían posto por don policial, non? Con unha terraza dunha cafetería detrás, con mesas, con sillas, unhas motos ali tamén entre as vallas e que estaban arrinconados e se había pedido a concentración para a Plaza das Cortes, non para onde estaba emplazada. E estaban, pois eso, bastante fastidiados por esa situación. E pode ser que o mellor tamén axudou, non? Emplazalos ali a que os ánimos estuveran, pois, pensa que con isto nos van a botar para atrás e que non vamos loitar por os nosos postos de traballo, que vayan aparcando esa idea porque non vamos a seguir loitando.